Ola, son Rubén Nogueira e este é o meu signo. Son licenciado en Filoloxía Hispánica pola UVigo e especialista no ensino de español como segunda lingua pola Universidade Autónoma de Madrid. Foi na Universidade de Vigo onde fomentaron e onde comezou a miña paixón polas linguas de signos. O meu estreito contacto coa comunidade xorda permitiume participar en publicacións de diversos materiais didácticos para ensinar e aprender lingua de signos española. Fun director académico da Biblioteca de Signos, un portal web onde os contidos lingüísticos e literarios foron presentados en lingua de signos. Tamén coordinei o programa educativo bilingüe ABC na rexión de Murcia, un programa pioneiro que ofrece un completo acceso á educación bilingüe en secundaria para o alumnado xordo. Fun profesor asociado na Universidade de Alacant e na Universidade de Murcia. No eido da investigación, sigo desenvolvendo unha tese doutoral sobre a evolución e o cambio lingüístico na lingua de signos española. Dende hai uns anos, son profesor de lingua castelá e literatura no ensino secundario, con destino definitivo no CPI Cova Terreña, en Baiona.